A AMPA do CEIP de Frións leva preto dun ano reclamando a incorporación dun cuarto monitor para dar servizo a todos os alumnos que precisan facer uso do comedor. A piques de comezar o curso xa hai 9 familias en lista de agarda. Na actualidade, o colexio dispón dun espazo moi reducido para acoller o comedor, a pesar de que o Concello acometeu recentemente unha ampliación. A crecente demanda obrigaría a prestar o servizo en 2 quendas, o que fai aínda máis necesaria a incorporación do cuarto coidador. Nos o que levamos solicitando xa fai casi un ano un cuarto monitor para que poda atender os que agora son 55 usuarios de comedor, 9 en lista de espera, e que non hai físicamente esa capacidade para poder atendelos. Vense desbordados, son 3 monitores, de administración non temos resposta, non nos dan resposta, entonces levamos así un ano, entonces agora queremos un pouco dar visibilidade a este problema que se vai a acentuar este ano porque aumenta o número de usuarios que si non los conceden, pero o sitio sigue sendo escaso, son 38 metros cuadrados, ampliado a 50 ahora por parte do Concello que nos fixo a obra nesta semana, unha obra que lle solicitamos para facer en maio, fíxose a obra, en administración solicitóselle esa obra exterior, sigue parada a obra, seguimos sin resposta, seguimos aumentando usuarios de comedor ano tras ano, os monitores van decrecendo, porque fai 2 anos para 45 usuarios eran 4 monitores, vimos hacia abaixo, entón as solucións deben as tomar dende arriba, non nos dende abaixo, estamos sin resposta. Tras dirixirse en varias ocasións á xefatura territorial, agardan obter unha resposta positiva nos próximos días. Consideran que se trata dunha solución sinxela e con escaso custo para a administración. E a solución é, para nós, como AMPA, pensamos que ten un custe baixo para a administración, baixo, porque pode rondar alrededor de 3.000 euros. Creo que é unha solución bastante fácil e sinxela ao noso entender. Lembran que non están a pedir nada que non lles corresponda segundo as ratios contempladas na Lei de Educación, máis tendo en conta que hai 2 alumnos con necesidades especiais que precisan de atención individualizada.